Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe teño unha rutina sinxela, pero que funciona. Só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Prepárate que comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo, como sempre, moi ben acompañado. Que tal estades, chicos? Hola, ben. Pois hoxe veña cansada porque moito madrugar, o estrés de levar a nena ao cole, despertar a outra para levala tamén. Ao ser nai, pois tense menos tempo, anda sempre máis liada. Antes de ser nai, como que podías ir en calquera momento. Cando xa eres nai, o mundo se ven, as presas e todo isto, pois intenta sacar un anaquiño de tempo para ti. E, bueno, ademais, despois, pois, veñen unha serie de cousas, non? Pois que se o suelo pélvico, que se algún que outro desgaste, ou os ánimos, non? Esas hormonas que se revolucionan. O traballo da mamá empeza desde que queda embarazada hasta que morre. As mamás son mamás sempre, inda que os nenos teñan 60 anos son os seus neniños, é un traballo impagable. Vas cando tes que ir, comes cando podes, e ao final sempre estás un pouco atendendo os demais, non? E aí o deporte volve a ser importante, que volvo a decir, que eu, que non son a máis deportista, valoro eses minutiños para min, aínda que sexan, pois, 20, 30 minutos ao día para dedicarme. Imos a comezar, como sempre, a facer un pouquiño de mobilidade articular. Imos dibuixando círculos, suave, sempre dende arriba, e imos baixando, vale? Vamos a ir movendo suave. Eso é. Cambiamos o sentido. Estamos ben, entón? Bueno, eu non teño moita gana dela hoxe. Ui, Noemi, que pasoulo? Pois estou un pouco cansa e cando estou Vamos cansa... cos sombreiros. Xa, bueno, e faltache un pouquiño de... Estás un pouco motivada, digamos, non? Exactamente, hoxe non estou moi motivada eu. Bueno, Pero viñeches igual, que é importante. É importante. Mira, Eso cando é certo. cambiamos o sentido, cando falta motivación, o que temos que tirar é disciplina. É moi importante que cada día, cando habrá días que non temos forza de vontade para ir a facer os exercicios e tal, pero temos que pensar que eso é beneficioso para o noso corpo, imos a cintura, e que ao final, a sensación que nos vai quedar ao final sempre vai ser moi positiva. Sempre tirar un poquinho de disciplina, marcar uns hábitos, unhas rutinas e aplicarse. Xuntamos os xeonllos. Aí estamos aquí. Un diña máis. Estrella que xa cada vez vai facendo máis un buraquiño cada vez, non? Vou apretando o cinturón. Vas apretando o cinturón cada vez máis. Cambiamos. Imos agora cos pulsos e cos nocellos. E xa rápido imos a ir co quecemento hacia dentro para activar esas enerxías do día. Cambiamos de pé de man. Imos aló. Hacia dentro. Moi ben, preparados para empezar co quecemento? Preparados. Vamos a activar o corpiño. Pois veña, empezamos cunha marcha lixeira. Eso é. Que sei que este exercicio vos gusta, De verdad? É que Silvia xa me mira para, sabes, para que arranque eu. Falta unha música, Porque se tiñamos unha sorpresa, temos unha modificación para a xente que faga a casa en parella, Sí. ou xuntos, verdade? Podemos ir cambiando. Cambiando, bueno, sí, é unha opción, movendo pola casa, eso é verdad. O tema é estar en movimento. Podemos ir, eso, de un lado a outro. Unha boa aportación fixeron aquí estas chicas, sí, señor. Seguimos aí cada vez movéndose un pouquiño máis. Despois andamos así pola casa adiante, cando fagamos na casa, e vayamos cos nenos, viches? Últimos segundiños. E agora sí, imos ir agora cos agachamentos, solamente 2 exercicios de quecemento, imos abaixo. Baixamos e apretamos e subimos. Eso é, soltando o aire arriba, apretando o ombigo hacia dentro. Eso é, o cuño hacia atrás, xeonllos que non sobrepasen as puntas dos pés, espalda reta, axudamos dos brazos. Eso é. Imos aí entrando en calor. Veña que xa vai fora o frío.
Embigo ben hacia adentro, apretando ben. Vamos, que temos que quitar esa mala vibra que trouxe hoxe Noemi. Última. Vale, moi ben. E unha vez que finalizamos o quecemento, imos a pasar á parte principal. E para esta parte principal da clase o que imos a necesitar é unha esteira. Así que, rápido, vai a collela que comezamos. Silvia sempre se motiva ca miña marcha porque di que parece que vou arrancar a bailar. Claro, como sempre estamos co tema da marcha, que pois é que as dúas temos moita marcha, pois nada, ocorreusenos que, pois, por que non? E de feito, eu creo que se, por exemplo, se fixera con nenos na casa, pois era unha boa maneira de xogar con eles, facer o exercicio, telos entretidos e entreterte ti tamén. Moi ben, unha vez que xa temos a esteira colocada, imos a empezar co primeiro exercicio, que son as flexións de tríceps, vale? É un exercicio bastante intenso, vai tirar bastante esta zona. Eu, antes de empezar, vamos explicar a adaptación que temos preparada por si nos costa moito, vale? Nós o que imos a facer é o seguinte exercicio. É colocar as mans debaixo dos ombreiros, estiro pernas, elevo o peito cara ao chan, cos cóbados aquí preto das costelas, e subo, vale? Unha adaptación é levo os xeonllos cara ao chan e fago o mesmo exercicio, elevo o peito cara ao chan e subo. E fixadevos, por exemplo, en Estrella, que ten unha banqueta aí, o que vai a facer é colocar as mans aí, vai deixar caer o peito hacia aí e estende os cóbados. Outra adaptación que podedes facer moi facilmente na casa é contra a parede. Póñome contra a parede, deixo caer o corpo e separo, de acordo? Entón, imos a facer 10 repeticións. Estamos listos? Vamos cada un ao seu ritmo e como podamos. Colocámonos na posición inicial, baixamos e comezamos. Arriba, soltando aire, collo aire abaixo, pego o peito chan e subo os cóbados. Intentamos que non se abran para concentrar máis aí a enerxía. Van 5. Vixiamos eses cóbados, Noemí, que estén preto das costelas. Aí, eso, Caramba, como tira. Claro que tira. Vamos ca novena. E a última. Moi ben, recollo atrás. Moi ben, empezamos forte a clase. Non sei como fixen as flexións. Sobrevivín, supereinas, como sexa, non sei se ben ou mal. Non me manquei na espalda e iso é o máis fundamental, pero as flexións hoxe estaban un pouco matadoras. Ora o que imos a facer son 30 segundiños, vale? Mantemos 30 segundiños a posición de táboa, imos a colocar os antebrazos no chan, cóbados á altura dos ombreiros, estiramos pernas, vixiamos esa pelve que non vaya hacia abaixo nin ese cuño hacia arriba, vale? En posición aquí completamente estirados, collemos aire e aguantamos aquí 30 segundiños, de acordo? Comezamos. Eso é. Xa non fai falta corrixir a esta xente, vos na vosa casa fixadevos en nós, como temos a colocación da pelve, que non baixe, vale? Porque senón podemos mancar a zona lumbar. Mantemos aí, repartindo ben o peso do corpo, aguantamos e levamos o embigo hacia dentro. Últimos segundiños, aguanto. 5, 4, 3, 2, 1, moi ben. Relaxamos abaixo, apoyamos as mans. A tabla teño eu aí unha relación de amor-odio con ela, porque unhas veces vaime saindo, estou contenta, e outras veño a levantar a perna para un lado, darlle para outro, cu para arriba, ombligo para baixo, mirada para un lado, o brazo para outro, entonces líome un pouco, pero todo se andará. Moi ben, e unha vez que finalizamos o descanso, o que imos a facer é complicalo un chisquiño máis, vale? Ora, imos a colocar as mans en vez dos antebrazos, e o que imos a facer é imos a separar as pernas, imos a facelo en 4 tempos, vale? Entón, o que vou a facer é abro, cerro, cerro, vale? Abro, cerro, cerro, na posición de táboa, vixiamos que o cu non este cara arriba, nin a pelvis cara abaixo. Entón, nesta posición colocámonos, apretamos ben, repartimos ben o peso do corpo, e cando estemos imos a facer 10 veces este exercicio. Entón, collemos e abrimos. Abro, pecho, pecho. Abro, pecho, pecho. Van dúas, eso é. Moi ben. Abrindo ben. Eso é. Seguimos cada un o noso ritmo.
Eso é. Van 7, van 8, van 9 e van 10. Xeonllos ao chan, cuño hacia atrás. Relaxamos aí uns segundiños. E agora, na casa, seguimos preparando porque agora vamos a facer un exercicio que se chama o escalador, aínda que esta é unha alternativa, vale? Nós xa sabemos máis ou menos cal é, porque xa fixemos máis veces, pero agora a alternativa que temos preparada, porque normalmente este exercicio é levar o xeonllo cara a man, agora o que imos a facer é, na mesma posición, vamos a levar a planta do pé por fora, vale? Entón, vou a un lado e vou a outro, vou a un lado e vou a outro. Entón, aí o que estamos aí traballando todo o corpiño en isométrico e dándolle un poquinho de mobilidade co tren inferior. Collemos aire e imos a ir uns 30 segundiños, pé dereito, pé esquerdo, vale? Veña, preparámonos, collémonos posición de táboa, vixamos ese cubo, estrella, ai, así me gusta. E imos co pé dereito, vamos aí, donde cheguemos, vale? Intentamos aproximalo todo o que podamos a man, pero se non chegamos aí, a onde cheguemos, cada un marcando o seu ritmo. Eso é, moi ben. Noemi estira un poquinho máis o corpo cando... Eso é, aí. Moi ben. Moi ben, Anxo, Silvia. Que elasticidade ten Silvia. Últimos segundiños, ánimo. Unha última a cada lado. Moi ben. Xeonllos ao chan. E relaxamos atrás. Que, como estamos? Mal. Como estás ti? Vamos a ter que preguntar. Noemi que decía que viña un pouco apática e agora creo que se está acordando de mí e da miña familia. Ahora está máis apática. Tívome que corrixir tamén no escalador porque é certo que eu como que iba moi adiante, pero cando era regresar atrás non iba todo o que tiña que ir. E despois tuvemos que estirar o pé hasta adiante, en función da elasticidade da xente, pois un estiraba o pé xa casi hasta a Coruña e outro quedaba aí no Carballiño. Pero ben, estuvo ben. Imos a colocar deste xeito. Imos tender o brazo. Imos apoiar a cabeza. Podemos colocarnos así ou así, como estemos cómodos, vale? A perna de abaixo vou ter flexionada porque non está traballando. E a perna de arriba completamente estirada. E o que imos a facer é unha aducción de cadeira cara arriba. Collo aire e solto o elevar. Collo aire baixar e soltamos arriba. Van 3, van 4, van 5, van 6, 7, moi ben, 8, 9 e 10. Relaxo. Esta zona estamos aí traballando a zona do glúteo, cuádriceps, aductores, un pouquiño todo, vale? Sempre vimos a traballar un pouquiño todo o corpo. E agora o seguinte exercicio que imos a facer é parecido a isto, pero en vez de ir cara arriba, imos a ir cara a fronte, vale? Entón, perna extendida, seguimos traballando do mesmo lado porque os seguintes exercicios imos a facelo do outro sentido. Collemos aire e agora solta o frente hasta a altura da cintura, aproximadamente, mantendo a perna estirada. Van 3, 4, levando o umbigo hacia adentro, cada vez que levo perna cara ao fronte. Van 6, van 7, 8, 9 e 10. Relaxamos. Moi ben, e agora imos a facer o último exercicio nesta posición, despois imos cambiar de lado. Entón agora, mantendo a perna flexionada, apoiamos a cabeza, imos a seguir traballando ca perna de arriba. Agora vou a manter a perna arriba e aquí vou a facer círculos pequeniños, vale? Círculos pequeniños e vou a traballar aquí uns 30 segundiños, 15 segundos cara a un lado, inhalo, exhalo un medio círculo e cando levemos 15 segundos, cambiamos o sentido. Temos que notar aí o traballo no glúteo, a zona da cadeira, cambiamos o sentido. Iso é, mantendo aí o umbigo hacia dentro.
Eso é, aguanta un poquinho máis. 3, 2, 1. Moi ben, relaxamos. Relaxamos a zona. Como imos, chicos? Ben. Ben. Cambiamos, imos ahora cara ao outro lado e vamos a comezar a facer o primeiro exercicio que fixemos antes nesta posición. Colocámonos ben, apoiamos a cabeza, flexionamos a perniña de abaixo e agora o que imos a facer é elevar cara arriba, vale? De repeticións, comezamos e imos alá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, embigo hacia adentro, cada vez que exhalo, 8, 9 e 10. Relaxamos. Aí. Estamos ben? A postura é cómoda como la sola. Vexo a Estrella estirando. Queres crecer ahora, non, É Estrella? que tiran moito. Moi ben, claro que tírame, porque estamos traballando moi ben, sí, señor. E agora, imos a ir ca perniña cara ao fronte, vale? Collemos aire, exhalamos. Manteño perna estirada. Van 2, 3, embigo hacia adentro, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos e veña, que só nos queda un último exercicio e xa damos por finalizada a clase de hoxe. Veña, Noemí, que sensación tes? Menos mal que se acaba. Vale agradecer, muller, vale agradecer. Ben, agora, perna de arriba estirada, traballamos arriba e aquí a dibuixar círculos pequeniños, vale? Primeiro nun sentido, inhalo, exhalo, medio círculo. Cando vayan 15 segundos, cambiamos o sentido, vale? Manteño aí, traballando forte xa, o último exercicio despois dunha clase intensa, pero moi efectiva, Manteño aí, traballando zona do glúteo, cambiamos o sentido, eso é, embigo hacia adentro, cada vez que exhalamos, collo aire, solto pola boca, collo aire pola nariz, soltamos pola boca. Eso é, 3, 2, 1, moi ben, rapaces, sí señor, relaxo. Sobre todo de facer circuliños, olé, teñen que ser círculos redondos, non valen triángulos, tira que se mata, Oh. E agora o que imos a facer, vamos a quedar xa boca arriba para estirar, vale? Estiramos os braciños, estiramos as pernas, aguantamos aí uns segundos. Aí tenso todo o que poda, intento estirar. E relaxamos. Ben, imos a flexionar as pernas, colocar unha encima da outra e collemos a perna que está por detrás e acercámolo ao peito. Se non podo agarrar esta, agarro esta, empuxo o xeonllo cara a min, vale? Temos que notar a tensión nesa perniña, nese glúteo. Cambiamos a hora de perna, agarramos a perna que vai por detrás, acercamos a nós. Ben, xeonllos agarramos, elevamos cara a nós, relaxamos zona lumbar. Cambiamos o sentido. Colocamos ahora posición sentado. Separamos as pernas. Collemos aire arriba. E soltamos cara adiante. Onde chegue, intentamos manter as pernas estiradas, se non podemos semiflexionamos un pouquiño, imos cara a un lado, aguantamos aí. Moi ben, Estrelliña aí, moi ben. Bueno, Silvia xa vai noutra, xa xoga noutra liga. Xa chegou a Madrid. Cambiamos de lado. É que xa dixen un día, eu traballar traballo, se son flexible, non estiro, No, despois está ben, doe-me o corpo, sempre. entón... Cada un onde chegue sempre está ben, cada un cos seus límites. Aí, e pouquiño a pouco mellorando. Volvemos cara ao centro. Ben, xa estón aquí, vamos a estirar un pouquiño os tríceps, que traballamos bastante aí, sobre todo no primeiro exercicio. E xa este último exercicio para finalizar a clase. Cambiamos de brazo. Na casa, recordade, podes estirar o tempo que querades. Aquí temos o tempo limitado, estiramos un pouquiño.
Moi ben, vamos relaxando aí, perfecto. Pouquinho a pouco ímonos colocando de pé. Moitísimas gracias, Entiña, por estar sempre aí con nós un día máis en Pulso Activo. Lembra, manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo vai no agradecer. Eu son Edio, teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí señor, así me gusta.